Mira, Bray, estes globos son máxicos. Cada un deles parece amosar as vivencias das persoas que os inflaron. Son como mensaxes nunha botella, pero viaxando polo aire en lugar do mar. E todos van dar ao teu carón. Somos os seus únicos confidentes. Non é moita casualidade. É como se quixeran dicirnos algo. Pero o que? Campo, podes escoitar o mar.